Ola a todos, hoxe volvemos á cidade da Coruña. Estamos aquí ao lado da fermosísima ría do Burgo porque quedamos aquí cun grupo de persoas que rescataron esa sanísima tradición de xuntarse para cantar. Fanse chamar Tombalobos e non son un grupo de rapaces novos que soñan con ser estrelas, non. Estes son homes e mulleres adultos, maduros, que atoparon na música un xeito de desfrutar da vida. No grupo hai de todo. Hai militares, enfermeiros, mestres, xubilados, teñen ata 2 poetas, pero o caso que cando se xuntan son, de alguma maneira, herdeiros de outros grupos que foron míticos na música galega. Fuxan os Vento, Xacarandaina, Xocaloma, A Roda, quen non cantou algunha vez unha cantica con estes grupos? Pois esta noite imos cantar con Tombalobos. Coñecémolos nunha noite tamén, pero nunha noite de tasca das que se organizan en Ordes e quedamos con eles para que nos conten, para que nos canten e, sobre todo, para que nos fagan cantar. Porque unha cantiguiña botada entre amigos é sempre unha alegría. No tempo no que o equipo do Alalá estuvemos cos Tombalobos, fixeron unha festa nunha taberna da Coruña, outra na casa dun dos membros fundadores, en Zorrizo, e montaron unha tremenda nunha cervexería. Festeiros, sí. Alegres, tamén. Pero o que realmente lles gusta aos Tombalobos de todo isto é estar en contacto coa xente, que todo o mundo participe nas súas cancións e que disfruten da música tanto como eles a disfrutan. Precisamente, con esa premisa sacaron o seu primeiro CD, cun repertorio que foron perfeccionando pois entre festas, reunións e paparotas de amigos. Un traballo coa esencia dos Tombalobos e da súa querida Coruña. Eles son 15, moi diferentes, excepto na música non teñen nada que ver uns cos outros. Hai mestres de ensino, hai mestres de autoescola, poetas, hai militares, son xente para todos os gustos, abertos, animados, son ledos, cantan e bailan sin complexos e, eso sí, guíanse por un lema: sempre de festa coa Tombalobos Orquestra. Para min Tombalobos, independentemente da nosa calidade musical ou do que tal, é festa, alegría, amigos, pasalo ben, tamén nervios ás veces, non? Sobre todo ao principio, que pasei moitísimos nervios. A primeira actuación temblaban as pernas e as mans dunha maneira. Facemos a música tradicional de Galiza porque a sentimos, porque a vivimos e porque queremos que a xente tamén a sinta e a viva. Pero despois o disfrute de tocar, o sea, ese disfrute de estar tocándonos, vamos, cando toca a gaita póñeseme a pel de galín, o sea, é moito. Tombalobos, para mí, significa, pois, furiado. E como a mí me gusta a furiada, pois, ese é o bo de Tombalobos. En el escenario estoy, vamos, me considero reina. Eso sí, ¿verdad? Somos 15 persoas. Esas 15 persoas somos distintas, con carácter distinto, con maneiras de pensar distintas, con incluso ideoloxías distintas. Pero no momento en que facemos grupo, estamos todos a un. Aparta el loureiro verde, deixa clarexar a lúa. Aparta el loureiro verde, deixa clarexar a lúa. Que estou no medio do monte, non vexo cousa ninguna. Que estou no medio do monte, non vexo cousa ninguna. Vivir na Galiza, que bonito é, andar de parranda e dormir de pé, e dormir de pé, e dormir de pé. Vivir na Galiza, que bonito é. O asador hai que dar viño. Está tan calado. Eu vou tomar un anaquiño de empanada. A que está boa? Está fresca. A empanada quero que saibades que a trouxo Vicente, Amigos do país, preséntovos en primeiro lugar a Ana Mourelle, a nosa pandereiteira. Ben vedes que realiza funcións culinarias do mellor. Ao seu lado, se pode sacar inclusive os óculos, temos a Xaquín. Xa tantos instrumentos toca este home que o denominamos o plurimúsico, non? Por así decirlo. Amando é o outro acordeonista, somos 4, como sabedes. É gaiteiro, Ás veces deixámoslle que colla a gaita tamén, sí.
Vicente sí que é o gaiteiro, este sí que é o gaiteiro principal. Principal, un gaiteiro. Ao meu lado tendes a Manolo. Manolo está sempre servicial para todo, é o noso técnico de son. O que digo de Manolo tamén digo de Estevo. Estamos tremendamente contentísimos con eles. Temos pensado non despedilos do grupo. Aquí máis adiante achamos a Daniel. É a voz, é percusión, toca guitarra, etc, etc. Un grande compañeiro e amigo tamén, non é? E logo o que está cociñando agora, que é Ricardo, que é a primeira voz do grupo. Dirao de todos, Que cando os presenta outra voz dirá, este tamén é a primeira voz, a outra tamén é a primeira voz, a outra é a primeira voz, todos son primeiras voz, todos son primeiras gaitas, primeiros acordeóns. Primeiros gaiteiros. E aquí segundos non hai. Quede claro. E aquel que vedes a colá, ele é o transportista, colabora, sempre está con nós. Chámase Servando. Unha persoa fundamental para o grupo, porque o grupo non é só os que tocamos, non é só os que cantamos, os que tocamos, é toda a xente que ao redor de nós sempre está disposta a estar con nós, a animarnos, verdad? E iso é moi importante. Denominámolos Tombalobos B. Todo ese grupo de amigos, de fans que desde un principio estiveron connosco, chamamos iso, Tombalobos B, porque o A supónse que seremos nós, claro está. Foi antes o nome co grupo, non? Realmente foi así. Como foi? A ver, contame eso. Pois é moi fácil de contarche nunhas festas que facíamos, destas festas de grupos de amigos, pero numerosas, 20, 30, inclusive 40 persoas, pois, bailando, cantando, xurdiu o nome porque nos acordábamos que tal vez existise unha orquestra co nome Tombalobos, por aí pola zona de Monforte, e empezou isto, pois Tombalobos, Tombalobos, Tombalobos Orquestra, e Tombalobos Orquestra ficou. E a partir de aí, ese mesmo día, vámonos xuntar uns instrumentos que había. Era moi curioso porque o primeiro concerto que demos, por así decirlo, foi na librería Couceiro da Coruña. Tivemos un éxito monumental, porque acabábamos de nacer e enchemos o local. Debo dicir que o máximo aforo que había era de 15 persoas, entre amigos e familia, pero estaba cheo o local. Pero o mellor de todo era que tiñades un repertorio estiradísimo. Para dar e tomar. O máximo de cancións que tiñamos para aquel concerto era de dúas e media. Porque unha sabíamola así medianamente, íamos tirando. Isto era por qué? Porque supoño que cantigas sabíades todos. As 2:30 que era onde coincidíades? Porque os nosos coñecementos musicais, tanto de acordeón como de gaita e inclusive de pandeireta, eran adecuados ao número de cancións que sabíamos. E por aquela primeira actuación cobrastes? Cobramos xa o orgullo de, por lo menos na prensa local, aparecer por primeira vez o nome da Tombalobos Orquestra. Na neveira metemos cervexas, na neveira. Pois xa oístes, antes de sentarse á mesa nunha festa Tombalobos é fundamental a cervexa fría e o churrasco no punto, que niso Ricardo suele ter boa man. Pero hai un punto de inflexión nestas comidas. No instante que descorchan o augardente de ervas, as reglas desaparecen. Sábese cando se sentan, pero nin como nin cando se levantan. A min me gusta porque eu paso ben. Me gusta ir por aí, cantar. Normalmente cantamos cancións o máis populares posibles para que a xente cante tamén, ou polo menos que pete na mesa, cando estamos ali tomando algo, que pete na mesa. Eu, cando alguén din algo, o primeiro que digo eu, bueno, ímolo pensar antes, non? Entonces o que digo eu, de entrada non estou de acordo, logo reflexiono e ao mellor estou de acordo, ao mellor non, según lle cadra. Según dice unha cousa, fai outra. Pero fai con moito cariño. Eso sí, eso sí. Porque eu noto que a mí me quere, Espera, deixame botar a mí primeiro. Que isto vai que arde. Da Llana, porque foi aquí a pedir e non lle vas deixar nada. Xa que estamos en pobre, claro. Tocamos e cantamos e o paso doble de Zorrizos. Veña calador, eche sorri, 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 no que te podes enamorar, sentirte libre, disfrutar. Si te quieres enamorar, vete a sorrir, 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 en un lugar para cantar, sentirse libre, disfrutar. ¡Arriba!
empezastes sendo 4 ou 5, e agora sodes 15. Sí. En canto ás actuacións tamén foron variando. Pasastes de aí a bodas, bautizos... Concellos que nos chaman para festas... Despedidas... Se me permite, Por suposto. se aquí me permite, gustaríame decirche que os nosos cartóns de visita que tiñamos para anunciadores, etc., puñan pois que nos actuamos en calquer cuestión destas, en calquer festa, etc., etc. Mais había unha que eu nunca o vira en publicidade, posiblemente existise, mas eu nunca o vira, que asistimos, propagábamos o noso desexo de asistir a divorcios e separacións. A casamentos tamén, mas tamén a divorcios e separacións. Pon divorcio, póngase... Naturalmente. ¿Sí? Ti pensa, de momento ninguén se atreveu a chamarnos. Pero hai que, digamos, racionalizar isto. Lóxicamente, hai unha porcentaxe de parellas que funcionan estupendamente, que se queren, que se aman, están tremendamente enamorados. Mas tamén hai outra porcentaxe de parellas, pois, que se soportan. E cando un ou os dous deciden separarse, lóxicamente esa recuperación da liberdade hai que a celebrar. E para aí está a Tombalobos Orquestra. Ian polo prado abaixo, o merlo e mai la merla. Ian polo prado abaixo, o merlo como era pillo. Meteu a merla debaixo, meteu a merla debaixo. Ai la lelo, ai la lalo. Ian polo prado arriba, o merlo e mai la merla. Ian polo prado arriba, o merlo como era pillo. Botou a pata por riba, botou a pata por riba. Ai la lelo, ai la lalo. Con casi 9 años empecé a tocar el acordeón, gracias a mi padre. Mirando un programa en la tele, ¿no? Dijo, mira, ¿te gusta cómo toca esta orquesta? Yo dije, pues sí, sí. ¿Y qué instrumento más te gusta? El solista era el acordeonista. Y yo dije, pues el acordeón. Y yo creo que no tardaron 2 días y ya estaba matriculada. Gala foi como un agasallo de Nadal, porque chegou aquí a Galicia en Nadal, Sí, ¿no? sí. Como foi ese? Bueno, viñas de Moldavia, que temos Sí, que decirlo. vine el 24 por la noche y ya me quedé. Y mira que ya llevo casi 6 años. Por que viñeches? Como cualquier inmigrante, ¿no? Busca una vida mejor. Y entonces al ser jóvenes, recién casados, entonces ya, venga, vamos a comer el mundo. Y entonces primero llegó mi marido, luego yo y con el niño, ¿no? Y bien, aquí estamos. Este é unha moldava amoldada, Sí, amoldada. totalmente. Como chegou a Tombalobos? Gala chega a Tombalobos a través de Lisardo, do compañeiro Lisardo, que é aluno dela na Escola de Música. E entón, bueno, pues ela... Ai, que sí que xa me contaron que nas actuacións que lle andan Empezou- dando caña a pobre muller todo o rato. Como que lle dá? No, dá ela caña, dá ela caña. Ela é a que dá caña á dereita, á esquerda, arriba, abaixo, dá Sí, la caña verdad en que casi se todas toma. as direccións. Pero bueno, é unha caña cariñosa, xustificada, e que está ben, é necesario porque é a forma de que avancemos e que fagamos as cousas como as temos que facer. 1, 2, 3 y... Esta nota tiene rabia. Debe de ser la digitación, debe de ser la Cada digitación. vez que ollo para ela tiene que me ponga unha cara seria. Niña, que a ti te pasa lo Que non mismo. pode ser. Podía ser branca, que era o mesmo, Os problemas eran os mesmos. Esa ledicia e enerxía positiva que desprende Gala fai que os seus alumnos se atopen moi cómodos con ela, xa vedes a Lisardo. O primeiro que fixo Gala ao chegar a Galicia foi encher todos os centros comerciais da Coruña de cartéis que anunciaban as súas clases particulares de acordeón. A cousa foi funcionando e máis tarde conseguiu entrar como mestra na Escola Municipal de Música da Coruña,
un soño para a mestra e un luxazo para os seus alumnos. Entonces nos teníamos que concentrarse en estos acordes, ¿no? Acorde, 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 silencio, acorde, acorde y bajo. ¿Me entiendes? Y no perder este ritmo. Yo creo que las culturas todas entre sí tienen un aire común. Tanto húngara, como española, como tradicional gallega. Vamos mal de ritmo. Mal. Otra. 1, 2, 3 y... Me relaja mucho ir a actuar en general y me siento muy bien, me siento muy cómoda con ellos. Son un grupo extraordinario. A adaptación foi total, porque máis fala galego, moi ben. Si, falo mellor do que pensa. Algo que pasa falo, que non se atreve. pero no moi ben. Entendio perfectamente, Pero sí. que pasa que ainda non se atreve moito con el. E a maioría son homes. Quen sufre máis as coñas, as mulleres ou os homes, Gala? Os hombres, sí, yo creo. Sobre todo el Sardo. Las mías las sufren todas. No, pero estas son as broncas, non son as coñas, son as broncas. Que é distinto. Vale, Unhas tiene son razón. as broncas e outras as bromas. As bromas. Vamos ter listos e listas. Vamos facer a pandeira de teña. A número 3. Ben, imos aí. Unha das mellores cousas das clases de canto para Ricardo é que as dá coa súa filla Noa. El foi toda a vida mestre, profesión que herdou ela. O que pasa é que Ricardo xubilouse hai pouco e ese gusaniño de dar clases combinado co da música, pois aquí o tedes. Os alumnos xa non son nenos, pero ilusión e gañas todas as do mundo. Aquí vense a pasalo ben. De feito, a actividade chámase Polo gusto de cantar. Polo gusto de cantar titulamos a actividade porque é exactamente iso, polo gusto de cantar, non é co ánimo nin de facer ningunha coral, é simplemente co ánimo de aprender cancións para poder cantalas cada quen, cando queira e donde queira, donde lle apeteza. O meu pai foi mestre sempre, entón como que xa me inculcou moito de ser mestre e todo eso, entón xa ven de sangue. Persoas xa vedes de todas as idades, xente moi nova, todos somos novos ou non? E xente, sobre todo, que leva dentro a música do país. Toda a miña familia dedicámonos sempre á música galega. Eu encantada de colaborar e axudar, porque para min, desde que son pequena, vivín a música galega, entón... Nunca vou cobrar por algo que a mí me enseñaron sin me cobrar tamén. Quero dicir, eu aprendín todo o que sei de xente de corais, de amigos, de botar 40 anos polas tabernas na Coruña, pola Coruña cantando e escoitando, sabes? E, polo tanto, como vou cobrar eu por algo que non paguei ningún can? Sería injusto totalmente. O pandeiro ten a culpa e o pandeiro ten a toda. O pandeiro ten a culpa que lle dan e que non soa. E o pandeiro ten a culpa que lle dan e que non soa. Ai la la, ai la la, ai la lelo, ai la la lo. Ai la la, ai la la, ai la lelo, ai la la lo. A min dixeronme que eres capaz de facer un texto e unha rima de calquera cousa. No, minten. Que eras, como dixeron? Hai xente... Un dos poetas do grupo. Claro. Vamos a ver, eu... Lope de Vega. No, que va. Venga, que sí, que é así. Este é o Vamos a Lope de ver, Vega eu dende hai moitos anos, dende moi novo, empecé a escribir, non? E entón, bueno, teño certa práctica a tal hora, non? E iso é o que fai, que, bueno, que si teña certa facilidade para facer textos e, basicamente, pois, no grupo neste momento son a persoa que, cando hai que facer algún texto, pois, que fai textos. E agora que prefires, cantar ou escribir? E aí a cuestión. No, eu non... É dicir, esos son amores que eu son capaz de querelos a todos. Son fillos distintos, non? Sí. Dixeronme que unha vez fixeches un texto para alguén que fora operado de vesícula. Sí, é certo. Que momento romántico, Ricardo, que inspirador. No, un texto coñón, quero dicir, eu fago moitas veces, encárgame incluso, eu traballo moitas veces por encargo, teño cantidad de amigos e coñecidos, dicen, mira, teño unha celebración de o cumpleanos da muller ou do que sea, ou dunha amiga, ou vamos facer unha festa, home, faime un texto e tal, entón, se me dan datos, se me dan información, pois eu sobre eso construo o texto, non? A petición, digamos, do programa
díxoseme que fixera un texto que tivera que recollera un pouco o que é Tombalobos. Di, música ao vivo, país aeito, disfrutas ti, traballo feito. Desde o escenario mandamos son ao mundo enteiro cunha canción. Só deste xeito eu sinto isto. Penso en galego e sei que existo. Pídeche o corpo mover os pés, érguete, baila sen contar tres. Palmas e palmas, co ritmo vas, cantas máis palmas, máis ledo estás. Non teñas medo de disfrutar, echo o proveito que has levar. Ese é o tema. Viño novo, viño bello, viño de calquera nada, calquera festa sen ti. Nin é festa, nin é nada. Viño novo, viño bello, que revives no interior. Con cada groliño teu vivo un acto de amor. Co teu arrefrendo e o teu vou baixar. Xa se xa comendo ou só por picar. Arranxar o mundo, controlar o tempo e marcar as horas nas que hai que cantar. E marcar as horas nas que hai que cantar. E marcar as horas nas que hai que cantar. Hai moita xente que colle, despois de adiantar, colle e fai isto. E xa cerra este vehículo, fai no frenar. Pois iso é o que hai que ter en conta despois. Todas as maniobras que podamos... O da teoría Anxo dáselle ben, pero unha cousa que ten en común coa maioría dos seus alumnos é que o que lle gusta realmente é a práctica. De feito, no coche, Anxo é medio monitor e medio psicólogo. A batalla líbrase contra os nervios. Pois imos dar unha práctica a ver como se defende este alumno que está próximo xa a examinarse, a ver se non nos tira por aí en algún sitio. Accidentes dados por nós, cero. Pero que nos dan a nós, bastantes. E sobre todo por detrás. Vas nervioso, Martín? Non. Os 5 primeiros minutos son os máis importantes para o alumno na hora do examen. Se supera eses 5 ou 7 minutos, xa se ve máis relajado, xa ve mellor as cousas. A maneira mellor de superar os nervos é non pensar e ser positivos. Positivos quere dicir que suspenso xa están. Hai cada un que para onde quere, entón, pues, dependendo de cada un, claro, veiche o rollo da tua escuela e, este parvo, entón... Nunha ocasión, levaba examinando un alumno e todo o examen iba cantando, todo o examen, cantando así por beixiño, pero foi todo o examen cantando para el mismo. E sei que dicir, é que así me relaxo. E así foi, é aprobar así, aprobar. Xa non sodes rapaces novos, xa sodes xente madura, xente adulta, que tendes a vida solucionada, dicíasme, máis ou menos. E iso pode ser bo, pero tamén en un momento pode ser unha complicación. Cada un de nós ten a súa actividade, ten o seu traballo, ten o seu aspecto familiar, lúdico, etc. Entón, a principal dificultade que nós achamos é precisamente esa, reunírmonos nun momento determinado, non? Porque sempre vai haber un que falte, pola razón xustificada que sexa, non? Intentámoslo superar, e de feito, se falta un acordeonista, pois hai outros 3, falta un gaiteiro, hai outro, falta unha voz, pois hai outras 4 ou 5, entón, sabemos adaptarnos á situación, non? Adaptarse ben á situación é máis sinxelo se a maioría dos membros do grupo son mestres, unha profesión que lles permite ter o tempo que necesitan para dedicarlle ao grupo. Por exemplo, neste centro, Ana é administrativa e outro Tombalobos, Amando, imparte galego. Eso sí, o feito de que ela non dé clase non significa que non este encantada cos alumnos. Sempre me gustou estar en centros, porque gustame o traballo de tratar coa xente adolescente, que me parece que nos dá moita vida e moita enerxía, a pesar de que ás veces digan por aí, ai, son malísimos, son tremendos, son tal. A mí pareceme estupendos e dannos moitísima enerxía. E entón eu síntome moi ben con este traballo, porque estou con eles, porque é un traballo que me gusta,
Gústame vir a traballar aquí, e iso parece que a mellor non decir que a un lle gusta ir a traballar non queda moi ben, pero a min gústame vir a traballar, realmente, paso ben. Profesionais 100%. Non, que non se asuste ninguén. A nós podenos chamar por aí que imos e o noso caché non é profesional, ao contrario, é bastante aficionado. Que queredes, os tumbalobos? Que buscades? Desmitigo, o caché non é profesional, intuyo que por cartos non facedes. Non, sinceramente. Non sei se queredes, non sei, chegar a ser estrelas, ir a Eurovisión, gravar 20 discos... tal vez, pero... Pasalo ben, disfrutar coa música, compartir a música cos amigos e cos que nos queiran escoitar. É dicir, penso que o obxectivo noso é disfrutar coa música e compartir a música entre nós, e ainda por encima a música que facemos, música tradicional, tamén dalle outro valor, non outro interés. Isto é San Roque da Fora. Estas casas que vedes agora, bueno, é un pouco o residuo do que era antes, non? Porque, en realidade, toda esta zona estaba chea de casas así baixas. Eu vim para aquí no ano 68 e recordo isto con agarimo porque vivía aí ao lado. E, bueno, xoguei moito por aquí, nestas leiras, todo isto eran leiras e tal. E pasei ben aquí parte da miña infancia. Ainda vive a miña nai aquí, co que para min tamén é un pouco... As miñas raíces siguen aí vinculadas, non? É un pouco a miña segunda patria. A primeira foi o Val do Dubra, onde vivín os 12 primeiros anos da miña vida, e despois xa me vin á Coruña e aquí estou dende aquela. Claro que esta forma de crecemento das cidades vai moito no sentido de tirar o vello e facer cousas novas, non? Eu creo que o novo é igual ou moi parecido en casi todas as partes do mundo, e no vello está a nosa esencia realmente. Isto debería ser restaurado no seu día, penso eu, a miña opinión, e manter aquí pois un pouco do que foi a Coruña de antes, cos seus oficios, coa súa entidade, non? Percibides que tendes un público concreto, dunha idade determinada, ou mellor? Home, a edades non son rapaces, é dicir, máis ben que nós cantamos tamén para que a xente baile. Entón, a xente que máis disfruta eu observo que a xente un pouco da nosa quinta, por así decirlo. Porque son os que siguen bailando, non sabes? Os que siguen bailando agarrao, lle gustan bailar estas cousas. A xente nova máis ben escoita, eu me fixo tamén nas verbenas, que cando vai a Panorama ou a París de Noia, pois todo o mundo queda para ali mirando como cantan, como os lumes que salen por ali, as luces e tal, pero bailar non baila casi ninguén. Entón, a nós o que nos gusta é que a xente participe e que baile. E si pode ser que cante tamén as nosas cancións, ou castararé, polo menos, ou que toque palmas, é dicir, que sean un pouco participativos. I que no mar unha adorna e en calmar eu non o sei. Di que no mar unha adorna e en calmar eu non o sei. Con vaguas de amor de buxa o refrexo no vencer. Con vaguas de amor de buxa o refrexo no vencer. A xente pobre, que o corazón non é. A xente pobre, que o corazón non é. Din que no mar unha adorna e en calmar eu non o sei. Di que no mar unha adorna e en calmar eu non o sei. Polas ondas manda amigos pros que a queren ver volver. Polas ondas manda amigos pros que a queren ver volver. A xente pobre, e o corazón non o é. A xente pobre, e o corazón non o é. A xente pobre, e o corazón non o é. A xente pobre, e o corazón non o é. Cotilleademe un pouco.
quen leva un pouco a voz cantante de todo isto? Quen é o que organiza? Porque claro, vin que poetas hai moitos, xente que escriba, xente que toque, pero quen é o que se ocupa da intendencia? Ti ben o dixetes, hai moito que toque, pero pouco que cante. Ai, sí? Iso é unha reivindicación? Non, quero dicir que tocar lle gusta a moitos, pero cantar xa... Xa estamos. Xa me dixeron a min que ti eras un pouco pícaro, Que va? Non. Non. Equivócanse, non? Eu son moi serio. Dixeronme que ti eras un pouco pícaro e que Vicente que era máis bohemio. Sí, é máis tranquilo, ele é así. Ele tamén é tranquilo, ele tamén é tranquilo. Considérome poeta, aínda que ás veces non escriba ou non teña publicado moitas cousas. Este é o meu primeiro libro, mas escribín poesía desde moi novo. E, ademais, como dicía Novoneira, poeta é unha maneira de sentir, unha maneira de vivir. Son unha persoa que busca a beleza de todo e a beleza da vida, a través da música, a través da poesía. Na porta da bella aceña abandonada brilla o sol de mediodía e pasa soñando a auga pola presa, polo verde prado abandonado. Na porta do vello muín que xa non moe, xeme a ferradura desfeita polo tempo e laian as lousas esquecidas do grau e da fariña. Chamo polos antepasados, a sombra do vello muín abandonado, e van acudindo, van vindo, nas frebas máis firmes e tenras das primaveras, no brillo máis vivo do corazón da gaita. Eu son do Courel, evidentemente, de Ferramolín do Courel, nacín ali unha aldea pequeniña. As miñas raíces son labregas, son completamente populares, unha aldeiña ali perdida no medio do monte, onde fui moi feliz e onde me transmitiron pois o legado maravilloso da lingua, da fala, non? E ao mesmo tempo, pois tamén son da cidade da Coruña, porque viñen aquí de rapaz, aos 8 ou 9 anos, entón teño que dicir tamén que a Coruña é a miña cidade, que eu son da montaña, mas tamén son da Coruña. Da montaña ao mar, diríamos. Quero que ti lle dixas un poema a él para que me lea un cachiño. Que lixa un? Sí, lixa un. Así non lixo. Non tamén yo leo eu, Ai, bueno. Pero tens que primeiro ler, a ver se che gusta, porque aí... Eu che leo a ti o poema, e despois ti que me fas a mí. Eu digo, se o lichas ben ou o lichas mal. Vou buscar unha que sea cortiño. Veña, este xa é cortiño. Este, Desterro, meu pai. Morabas na cidade, e alá contemplabas as árbores que plantaras, movendo as súas canas ao vento. Moi ben. Que bonito. Bueno, pois estamos na Coruña, na Capitanía Xeral, e, bueno, é aquí onde eu traballo e, bueno, desenvolvo as miñas funcións todos os días. Sí que é certo, pois, bueno, que hai máis disciplina, pois temos os nosos mandos, unha xerarquía, pero é a única diferencia, porque o único que engade máis é o ser militar, ese sentimento que tes como ser militar, ese compañerismo que tes con teus compañeros que é máis arraigado que na vida civil. O sea, de feito, eu estive na vida civil e non ten nada que ver. Teño unha diplomatura de Relacións Laborais e nada, isto do exército saíume un pouco de... como de aventura, foi por mediación dunha amiga, mira, por que non nos presentamos e tal? E ala fun, é moi ben, moi contenta, bueno, os amigos sobre todo dicíndome, te estás tola, o sea, además, claro, veme como tal, pero tú, claro, unha niña, e a miña familia, bueno, un pouco, como que non sabían o que esta que vai facer, pero bueno, nunca olvidarei, a meu pai só vin chorar 2 veces, cando morreu a súa nai, na xura da miña bandeira. Cando xurei, eso é moito orgullo, o sea, estás formando, bueno, é que ainda estar formado, oír o himno é moi, notase moito nas venas. Eu no traballo, o sea, é como unha segunda familia e o grupo é o mesmo, o sea, é o único que podo dicir que hai de similitude coas 2 cousas.
Despois non, o sea, porque a ver, no meu traballo pois, é disciplina, hai que traballar, a ver, o grupo va sobre todo a disfrutar. O sea, eu estou ali como se fora, vamos, fóramos todos irmãos, o sea, é unha complicidade que vexo, vamos, radical desde o primer momento que me acolleron. Somos todos moi diferentes, pero algo teremos en común cando estamos xuntos. Digo eu, que tendes en común? Pois quizás a música, eu vou por estar con todos. Dixécheme que foche o último a entrar? Sí, eu son a última incorporación. E que probas che fixeron superar? Pois conocer a un que estaba dentro. Anda! Eu entrei por enchufe, xusto, entrei por enchufe. Como na vida, Eu algún xa o conocía de antes, pero bueno, foi por Ricardo, que me chamou, Ricardo máis seu irmán Carlos, e me dixeron, oye, que se marchou un tal, un irmán deles, queres vir a cantar ali? E lle dixen, sí, vou que me gustan esas cousas. E bueno, pero antes temos que dicirlle aos demais, a ver se te queren. Entón me levaron un día ali, e, bueno, se conoce que superei as probas, ou non había outro millor. Tombalobos, orquestra, non só somos as 13 persoas que estamos nos escenarios, aparte, somos un colectivo maior e hai dúas persoas enormemente importantes para todos nós, para este colectivo. Manolo e Estevo, que son os dous compañeros que están aquí á miña beira, e eu vou a dicirles que vos conten algo de como é Tombalobos visto dende a parte técnica, visto dende abaixo. Manolo, a ver, quen é dende o escenario o que vos dá máis a lata ou a que vos dá máis a lata? A ver, Estevo, dime. Gracias pola pulla que me acabas de meter, pero eu creo que todos por igual, Cando vos poñedes tontos, calquera vos aguanta. As coñas soportadelas ben, a relación entre todos os membros do grupo é boa. Pois se non se soportaran as coñas, Tombalobos non existía. Hombre. Non existía porque coñas son nos ensaios, son nas actuacións, son permanentes. Juntámonos todos así para de vez en cando para xantar e a vez cantar un pouco e reírnos, verdad? Que queremos é reírnos sempre, contar uns cuantos chistes, polo medio, unha canción, un chiste, unha canción, un chiste. Esta é a mesa, eu lle chamo a mesa dos cuñados. O amigo Xaquín, que ten por aquí a súa dona, o amigo Amando, que ten a súa, dicir que todos teñen dona. E en cambio eu son un can sin dono. Non sei como... O peor é que cada vez quedan menos bares onde poder cantar. Porque, claro, os veciños protestan, e entón dicen, ala, fora, ás 12 ou 1, xa nos botan fora. Hai os tumbalobos, que son os que cantan por aí nas verbenas. E despois hai estes outros tumbalobos que cantan, sabedes que cantan todas as cancións, que non son os que se suben ao escenario, pero que son como se foran os principales. Sin eles non tería sentido a cousa. Aclaradme unha cousa, estades todo o rato dicindo Orquestra Tombalobos. O vosso grupo é unha orquestra? Atención, non é
unha orquestra típica como se concibe por aí de verbenas, etc. Precisamente a nós non nos gusta que lle chamen Orquestra Tombalobos, porque nós somos Tombalobos Orquestra. Por lo tanto, a colocación desa palabra é moi distinta. O orden dos factores aquí sí que altera o resultado, non é? Altera, hai unha cuestión semántica significativa, non? Non estás de acordo? Estou de acordo co que di Lisardo, o da Tombalobos Orquestra, pero o de orquestra desde o comenzo entendo que foi unha broma. É dicir, nós facemos música tradicional fundamentalmente, e entonces o da orquestra era darlle esa chispa de aire festivo que é o noso, vamos, facer festa. Seguídeme que vos vou a decir un pouquiño como son todos estes amigos, porque temos categorías. A Tumbalobos naceu co lema sempre de festa coa Tumbalobos Orquestra. Temos Tumbalobos a uns cuantos, uns poucos, uns que se queren facer os artistas, pero pasamos deles. Temos a maioría Tumbalobos B. Levantad as mans, Tumbalobos B. E temos... Estos xa están borrachiños. E temos todos os que nos acompañan en festas persoais, en festas familiares, en festas de todos os grupos e en festas mundiais. Temos a Tumbalobos XL. Todos para arriba, XL. Ela é como a Saia de Carolina. Todos con unha gran ganas de pasalo ben, de disfrutar, de vivir ca música, porque a música é unha maravilla. Ai, viña non é nada malo, darlle un biquiño ao Elisaro. De que me citas? Ai, viña non é nada malo. Oye, ese é o meu marido este. E eu quero che ben, eu teño admiración, quero casarme contigo, non mo pido corazón, non mo pido corazón, non mo pido corazón. Eu quero che ben, eu teño admiración. Ai, Maruxiña, meu caso modesto, dame un biquiño que ben cho merezo, que ben cho merezo, que ben cho merezo. Ai, Maruxiña, meu caso modesto. Eu quero che ben, eu teño admiración, quero casarme contigo, non mo pido corazón, non mo pido corazón, non mo pido corazón. Eu quero che ben, eu teño admiración. Eu quero che ben, eu teño admiración. Quero casarme contigo, non mo pido corazón, non mo pido corazón, non mo pido corazón. Eu quero che ben, eu teño admiración. Moi ben. Enseño por donde me puxeron a petar.